boa tarde, Javier. Boa tarde, Belén. Ti vas a ser responsable de investigación e transferencia. Ao longo das xuntanzas que tivemos estes días, non, con algúns grupos de investigación e con algúns investigadores, pois temos un pouco a sensación de que non se sinten ben recoñecidos, non? E que moitas veces que verdadeiramente o traballo de investigación implica moitísimas cousas, non? E que o que queremos verdadeiramente é investigar, pero ao final facemos moitas tarefas administrativas e que temos que intentar descargar un pouco ao persoal investigador de todas esas tarefas, non? Entón, unha primeira aposta que temos que facer é un apoio aos grupos de investigación, un pouco con esa desburocratización e esa reducción de tarefas administrativas, non? Que está un pouco no noso programa pola parte de mellora procedimental, pero que tamén temos algúns aspectos que mellorar, non? Como ves ti ese aspecto? Sí, bueno, efectivamente, non? Nas reunións que tuvemos cos grupos de investigación, sí que é verdad que se nota que teñen unha parte administrativa grande que teñen que soportar, e entón eu sí que creo que aí a universidade temos que fomentar mecanismos que axuden un pouco a estes grupos e a investigadores a pedir os seus proxectos, bueno, etc. Toda a parte administrativa, non? Eu aí creo que debe de haber como unha especie de xanela única, non? Na que un investigador ou un grupo, cando ten un problema, debería de ir a esa xanela única para facer as consultas e que dende aí axuden ou que distribuyan entre os distintos servicios que proporciona a universidade. Esa é unha das propostas que temos, que vai simplificar moitísimo, porque moitas veces acudimos a distintos postos e nos marean de algún xeito dun lado a outro. Despois hai algunha cousa que tamén nos decían, que era temas como, por exemplo, os costes indirectos dos proxectos, que igual habría que revisar e digamos que os grupos se poden quedar cunha parte deses costes indirectos. Sí, a día de hoxe hai xa unha parte que está redundando, pero sobre todo vai un pouco para aqueles grupos, creo que hai un desequilibrio, non? Estáse centrando un pouco máis en grupos que utilizan os servicios centrais de investigación, non? O CACTI, a ECIMAT, entón creo que é unha boa medida e que hai que redistribuir e que ademais eso vai fomentar que a xente quera pedir máis proxectos, porque ven un beneficio directo e permite tamén aos centros e aos grupos facer un pouco máis independente a súa trayectoria. Algúnha cousa máis, as AEIs, que ser capaces de mantelas no tempo, incluso revisalas para ver un pouco, digamos, todo o funcionamento, para intentar facilitarlles aos grupos a financiación, non? Sí, efectivamente as AEIs naceron con esa idea, non? De que cando empeza o ano, os grupos sigan tendo esa eficiencia, non? A hora de xestionar os seus recursos. Sí, despois penso que tamén ter un servicio de apoio á investigación sería importante, ter xestores de proxectos, non que se dediquen á parte administrativa, senón á parte máis orientada hacia o propio proxecto. Redactar o proxecto. Redactar, axudar, orientar, estar atentos a posibles convocatorias, incluso avisar a determinados grupos, intentar facer unha labor de ver as competencias que teñen os distintos grupos para ver que convocatorias lles poden interesar máis ou menos. Dar máis valor e máis peso ao persoal de apoio á investigación con esa xestión máis profesionalizada, non? Efectivamente, sí. Que verdadeiramente o que é o concepto de research manager, non? De xestor de investigación, non? De xestor. E despois, unha das cosas que, cando falábamos cos grupos, que, saliu o concepto de facer un ranking, non? Entre os investigadores, que se tuvera en conta a parte docente, investigadora, de transferencia, é dicir, que se pudera, de alguna maneira, valorar todo o traballo que se fai. A capacidade, o bon facer, que teñen os investigadores, desde un punto de vista de motivación, que moita xente nos decía, motivación, que é moi importante. Temos que recuperar a ilusión, non? Temos que recuperar a motivación e a ilusión no persoal investigador. Efectivamente, que eu penso que hai moita ilusión, aínda que, digamos, aquí estamos recollendo as partes que digamos que hai que correxir en alguna medida, non?
Bueno, temos unha universidade moi potente en investigación, potente en investigación. bueno, conseguimos mellorar moitísimo nestes últimos anos, eso tamén hai que poñelo en valor, Hai que non? poñelo en valor. Pero Proxectos internacionais, temos a OPI, que funcionou moi ben, consíguese moitos proxectos internacionais, e penso que hai que seguir por esa liña e apoiar os investigadores e os grupos que non son tan grandes tamén creo que hai que intentar motivalos para que pidan en convocatorias nacionais e internacionais que sean competitivos, igual que os que xa que están poidan moi conseguir as consolidados. axudas da Xunta, de grupos tamén, Efectivamente. que moitas veces pois non acuden porque non... Hai que orientalos, Hai que non? orientalos. O sea, facer unha labor de orientación para mellorar Sí. nese camiño da investigación. E eu penso que esas serían, de forma xeral, as liñas máis importantes que temos que abordar. A maioría delas xa están iniciadas, e continualas, e reorientalas en algún caso, non? Pero me parecen que son as liñas principais. E outro aspecto tamén que poderíamos falar, porque, a ver, na universidade agora estamos nun proceso que temos unha universidade envellecida, moitos grupos de investigación estánse a quedar sin xente, ou nos vindeiros 5 ou 10 anos, pois vamos a precisar facer aí unha remuda xeracional, non? Un aspecto moi importante é a atracción de talento, non? E a captación de talento, sobre todo pois, neses grupos que non teñen canteira, digamos, que non teñen pois, doutorandos ou personal postdoctoral. Que opinas ti desa política de captación de talento e como podemos tamén mellorala? A ver, a min pareceme que é unha parte fundamental. A captación e retención do talento é moi importante, penso. Sobre todo estou pensando na xente nova, na que está terminando e na que está empezando a súa carreira. Eu aí creo que o que hai que facer é seguir coa política de consolidación de plazas, sacar máis plazas que se vayan a consolidar, refiérome a axudantes doutores, contratados doutores. Digamos que esa sería un pouco a vía académica, non? A vía académica. Temos unha vía académica que vai por necesidades docentes, donde salen o 85% das prazas, e temos unha vía investigadora donde temos un 15% das prazas da oferta pública de emprego. Aí tamén hai que fomentar. Ramón e Cajal, Beatriz Galindo, programas Atrai, todas estas eu penso que habría que, de forma institucional, comprometernos a que estas plazas se van a consolidar. Penso que é moi importante entrar por as dúas. Ese compromiso a día de hoxe o temos e o imos seguir mantendo. Efectivamente, pois mantelo. Imos usar esas prazas porque temos esa posibilidade que a LOSU, no seu artigo 71, nos permite usar un 15% das prazas en persoal investigador. A mí me parece moi importante, porque ademais penso que para un investigador a carreira é moi longa, a estabilidade é penso que é moi importante, polo menos ter no horizonte digamos, un itinerario marcado no que vexan as opcións futuras que poden chegar a ter, sendo competitivos. Eso é algo que hai que ter claro, que hai que ser competitivo para poder estabilizarse dentro da universidade. Vale, que teña moi clara cal é a carreira investigadora, non? Desde o principio, aí estamos traballando tamén nun convenio colectivo para todo este persoal investigador, pero de todos os xeitos, o mellor non todo o mundo vai ter cabida na universidade, non? Hai que pensar tamén na transferencia ás empresas e no papel que xogan as empresas e que temos que xogar nós como universidade pública para transferir o noso coñecemento e tamén as persoas que formamos. Esa é outra liña que eu tamén creo que é moi importante, moi importante. Entón, eu aí, nesa parte, pois unha cosa que falamos varias veces, os doutoramentos industriais, creo que é unha vía moi boa de colaborar universidade e empresa, na que deberíamos de chegar a entendernos e facer en común proxectos interesantes. Aí seguramente pode haber financiación tamén europea, bueno, hai moitos tipos de financiación que se podría estudiar, non? Bueno, actualmente temos dúas convocatorias, nacional e autonómica, que moitas veces non acudimos, o sea, que hai que animar a xente, non? Hai que animar, efectivamente. Despois tamén desde a universidade, pero que penso que deberíamos de facer unha labor un pouco de comercialización, é dicir, decirlle aos nosos investigadores que están demandando as empresas e, por outro lado, as empresas que ofertamos nosotros. É dicir, que creo que debemos de facer unha actividade, pois xornadas conxuntas, estancias directas e inversas, digamos, nosotros ir a algunha empresa e a unha empresa que veña tamén a visitarnos a nosotros e intentar ter aí
unha colaboración directa e cercana co mundo empresarial, coas institucións cercanas, bueno, etc. Eu penso que esa é unha parte que a universidade ten que cubrir. As demandas sociales, os problemas sociales, temos que estar cerca deles e temos que ser amigos da sociedade, das empresas, e temos que interactuar dunha maneira conxunta. A mí me parece que sería a investigación, dende logo, é a base de todo, na Sí, miña bueno, opinión. temos unha investigación punteira, non? Poderíamos decir que en Efectivamente. moitos ámbitos estamos na fronteira do coñecemento, temos xa estruturas, non, organizadas en torno a determinadas temáticas, pero cecais precisaríamos un pouco máis que esas distintas ámbitos estuveran máis conectados e facer un pouco máis de traballo inter e multidisciplinar? A ver, eu estou seguro que sí. Estou seguro que é necesario. Penso que deberíamos, ademais de facer algunha política no que os grupos ou favorecer a que distintos grupos se puideran unir para abordar proxectos grandes. Retos industriais, por exemplo. Retos nos que necesitas moitos socios, facer unhas unións entre grupos e con empresas grandes, por exemplo, para ir a proxectos europeos de grande envergadura no que se tratan retos moi importantes. Se estás falando de TRLs moi altos, non? Que poidéramos facer proxectos, bueno, xa se fan algúns, Xa se fan. De feito, na Universidade de Vigo, son consciente de que hai moitos grupos que xa teñen proxectos moi importantes, pero hai outros grupos non tan grandes que non os teñen. E penso que sería importante favorecer e motivar a que outros grupos puideran... Sobre todo determinados ámbitos, non? Pois ao mellor o ámbito humanístico ou o ámbito xurídico-social, pois precisan o mellor máis apoio que o ámbito científico e tecnolóxico que xa están máis nesa cultura investigadora. Quizá hai unha certa asimetría, non? Entre... Sí, parece, así a priori parece máis difícil en determinadas áreas transferir que en outras, non? Eso habría que... Penso que, por exemplo, os servicios de apoio á investigación dos que falábamos antes, creo que podían facer unha tarea moi importante para intentar buscar posibilidades en distintas áreas, en estas que ahora mismo están con menos trayectoria de transferencia, fomentar a que tamén se animen dentro a dar da ese paso. Oficina de Transferencia de Coñecemento pois están facendo ese tipo de talleres e xornadas, pero sen dúbida pois hai que incrementalas moito máis para facer un pouco máis visible pois toda a parte que podemos transferir, non? Que é moitísima, non? E moitas veces, pois, non, ao mellor parece que non está tan claro no ámbito das humanidades, pero sí que hai moitas opcións de transferencia que se poden abordar, non? E ademais eu penso que hai que motivar a xente para que, digamos, non se centre solo na investigación, que poida tamén, que lle vexa utilidade, que sexa parte do seu traballo, da súa vocación, poder transferir ese coñecemento pois á sociedade. Eu creo que esa é unha parte importante. De algún xeito é que a investigación e a transferencia están moi ligadas, non? Están moi relacionadas. Están moi relacionadas, sí. E por eso pois, é importante que haxa esa unión entre ambas, non? Penso que sí, que digamos que as dúas patas teñen que, de alguna maneira, unirse e facer un conxunto, non? A mí me parece... Eu teño que recoñecer que ainda que son matemático de formación, matemáticas ten unha parte básica, pero tamén ten unha parte de transferencia, de colaboración con empresas. Eu sabes que pertenezco a un centro que nos dedicamos a temas de transferencia desde o punto de vista das matemáticas. E a mí me parece moi importante unir as dúas partes, a investigación e a transferencia. Así que espero poder axudar na medida do posible a que as dúas partes, investigación e transferencia, pois... Por suposto que vai ser moi importante a túa axuda e que, bueno, xa somos unha universidade punteira e xa facemos moita investigación e moita transferencia, pero que podemos pois, continuar nesa senda, mellorar a universidade, mellorar e que incluso o que nos falta un pouco é acabar sendo recoñecidos, ter unha maior reputación, non? Ser máis recoñecidos a nivel internacional. Aínda que aumentamos moito a internacionalización, cos proxectos, como decías ti anteriormente, pois temos que mellorar moito máis esa internacionalización e que sexamos máis recoñecidos pola labor que facemos tamén de transferencia. Sí. Eu aquí tamén hai unhas medidas que creo que sería importante revisar máis para adiante, que a labor de un PDI,
dun personal docente investigador hasta ahora sempre estuvo moito máis recoñecida pola parte investigadora que pola parte de transferencia. Eso é certo. Houbo aí, de feito, unha convocatoria de sexenios de transferencia que non volveu Que a non ver. volveu a salir. E claro, eso no fondo é un mensaje que pode levar a perder a motivación de deixar un pouco de lado a parte de transferencia. Eu penso que non se pode deixar de lado. E a universidade creo que temos que fomentar e valorar e premiar tamén a xente que fai transferencia. Pois así o faremos, porque así está contemplado no noso programa, que poderán ver a partir do día 17 de abril. Pois moitísimas grazas, Javier, un placer contar contigo. Gracias a ti, Belén, e un placer.